dunha sorte un día encontrou no bosque un piano e coas súas pontas tocou unha tecla e hizo plom. Sigue a historia. A mí me gustou as últimas páxinas que son moi bonitas porque nos olvidou os amigos do oso cando volveron. Bos días. Este é o libro de Para ti, para min. A mí me gusta moito porque a mí me gustan moito as matemáticas. Podes aprender a dividir, multiplicar e sumar de moitas formas, como con historias. Hola, bos días, son María, unha nena de terceiro, e recoméndovos este libro de Jerónimo Stilton da Roca Tacaña. Gustoume moito polo cambio que lle fixo Tea. Esta é cloaquita antes e esta é cloaquiña despois. Espero que o leades. Moitas gracias.